Vamos a deixar que meta algo de música, agora unha polémica con eso, esta é a canción esta famosa de Nadal dos Pobres. Ben, hola, que tal? Benvidos unha vez máis a Celtas en Filtro. Esta é a terceira edición, tivemos primeiro a Tuco Cerviño, depois tivemos a Correa Corredoira e hoxe temos a ciclista máis internacional que deu Galicia, que é Eva Castro. Estamos outra vez, volvo a repetirlo como cada día, emitindo desde Alecrín, Betanzos, no cumio do Castro de Unta, aquí en Betanzos, desde o centro do casco histórico. Bueno, escoitades agora a famosa canción de Nadal dos Pogues, que están, bueno, cargadas este ano cunha pequena polémica por unha versión que se fixo de Ferreiro con unha chea de cantantes e que hai controversia, hai xente a que lle gusta, hai xente que dicen que é casi un insulto para o McGowan, non? O cantante dos Pogues, pero bueno, para gusto se pintan cores, non? E nada, hoxe temos, xa dixéramos que neste programa que emitimos para distintas redes de Celtas en Filtros, pois traemos xente diversa. Si trouxemos primeiro a un ex-director de hospitales, ex-político e escritor, e a segunda vez a un artista e poeta como Correa Corredoira, pois agora traemos a unha deportista de alto nivel, desde o punto de vista deportivo, e de altísimo nivel como persoa. E despois pasaremos a explicar por qué. Bueno, a Eva Castro, estábamos agora falando, eu debín de coñecela alá polo ano 2005, xa hai casi 20 anos. Resulta que daquela, en Oleiros, porque ela é de Oleiros, pois eu daquela estaba en funcións de tipo político como concelleiro de deportes e andábamos sondeando un pouco que deportistas había, porque eu descoñecía fora do que eran os típicos clubes deportivos, de balonmán, de fútbol, dos diversos deportes, mismo do deporte tan enraizado ali como era o tema do remo, pois tamén había deportistas destacados a nivel individual. E quedamos sorprendidos porque atopamos, sondeando por aí, que había unha ciclista que, bueno, fora terceira na Copa de Europa de ciclismo, for cross, non? Non era unha disciplina das máis coñecidas do ciclismo naquel momento, pero, sin embargo, bueno, empezamos a mirar e vimos que estaba tamén competindo na Copa do Mundo, chamámola, ela contáranos daquela que tiña serias dificultades para competir, fundamentalmente para costearse as viaxes que había para a Copa do Mundo, porque tiña que desplazarse a diversos países, digamos que coa mochila entrecomillada dos trastos da bicicleta e todo eso, mentras competía contra profesionales que vivían deso, que se dedicaban a eso, e que ademais levaban todos os seus boxes con todo o equipamento polas empresas que os patrocinaban. Dadevos conta o que é competir a nivel internacional dunha maneira tan precaria e estar un montón de anos no top 10 mundial desas disciplinas. Eu, daquela, funme un pouco poñendo na onda do que era toda esta disciplina. Descubrín incluso que había un circuito ilegal, vamos a chamar, ali cerca da súa casa no monte, un circuito precioso, por certo, en plena natureza, e onde iban ali uns cuantos locos a facer saltos que de alguna... Bueno, a eles non parece que non lles metía medo, pero os que íbamos e os víamos sí nos metía medo veros, o que facían. Bueno, e entonces a partir de aí empezamos a pensar que como podíamos apoiar a Eva Castro. Entonces, dentro das nosas posibilidades, intentamos botar de unha man e aí empezou un pouco a relación entre os dous, que foi, chegou a convertirse en unha amizade entre non só miña, sino me acordo de Isaac, me acordo daqueles rapaces que nos facían todo aquilo do audiovisual, que eran os de Mr. Misto, Miquel, Fran, etc. E por aí empezou un pouco a relación. Pero non vou a contar eu toda a historia, porque senón ela non fala nada. Entonces, despois de tantos anos,
creo que segues vinculada aínda hoxe, aínda que está retirada da alta competición, si compites a veces, despois nos contarás que cousas faz agora, e en que estás de relación ou de vinculación a todo o mundo do ciclismo. Bueno, ante todo, boas tardes, encantadísima e agradecida de estar aquí contigo, que como dixo Antón, unha presentación bastante profunda e explicativa. A día de hoy, Antón é amigo mío, somos amigos, gracias a toda a axuda que recibí por parte dele, bueno, desde que nos conhecemos, por la falta de presuposto que eu manexaba daquela, ¿no? Porque, bueno, estaba comenzando a ir a probas da Copa do Mundo e, bueno, a dificultade era que dixo Antón, non? Competía con xente profesional, que tiña equipos, estaba, bueno, vivía delo, eu traballaba, entrenaba a vez, intentaba salir a correr fora, e, bueno, os medios que tiña, que tampouco eran poucos, pero, bueno, a eses niveis eran moi poucos, non? Moi precarios, o mellor. Eu ia con unha bicicleta, os demais iban con dúas bicicletas, 3 ou 4 rodas, non sei que, se rompía unha roda, tiña que buscar a vida no paddock para que me deixaran unha roda, e, bueno, un mecánico, isto, tal. E, bueno, pouco a pouco fomos avanzando, non? E, bueno, sí, a miña, digamos, vida empezou, entrenei ali no Valiño, os meus pais son dali, temos un bosque ali espectacular, eu empecé pouco a pouco, era unha única... Sigue existindo ese circuito? Aí vai moitísima xente a montar en bici, sí. Eu empecé a facer un peralte, un saltiño aí, e levaba unha pala, tal, como podía, porque claro... Bueno, te axudaba o teu irmão, creo. Sí, pero eso foi despois. Empecé eu sola, aí, a única tola de Coruña, de montar bici nese aspecto era, non? E logo xa empezou a vir amigos, máis xente que empezou a montar en bici, no meu irmán tamén, aí traballou muitísimo, e logo todos colaboramos, a verdad que hai un moi bo ambiente no mundo da bici, e bueno, a día de hoxe está, hai unha zona aí espectacular, vai un montón de nenos a montar en bici, ibas un sábado pola tarde aí e flipas, o sea, de feito, pais levan ali os nenos no coche, díxenos ali, e logo vannos a buscar. A verdade é que, bueno, que non é un circuito, digamos, legal, vale? Pero, bueno, non facemos nada mal. Ese bosque, además, comencei no limpeino en todo, era o meu irmán, había un montón de escombro ali, colchones, había, bueno, de Dios, fixen máis viaxes ali con un carretillo que toda a miña vida, non? Entón está limpo, e aparte que eu incido moito cos rapaces que non deixen ali plásticos e demás, o sea, o bosque temos... Eu ali unha vez, me parece lembrar, claro, hai moitos anos, fora a unha especie de competición ou exhibición ou algo, non sei, igual viaxe a xente ali, e quedei alucinado como se tiraban ali por unha especie de barranco disfrazados, con uns disfrazados de osos ou de lobos ou non sei de que, non sei nin como ían e como se tiraban por ali para baixo, había un desnivel. Sí, había uns saltos grandes, bueno, había un pouco de todo, non? Todo moi seguro e demais, pero sí, fixéramos unha quedada, así unha competición divertida, propuximos se a xente quería vir disfrazada, non me acordo por qué, a verdade, pero bueno, para facelo máis divertido, non? E a verdade é que sí, creo que había máis público ali que corredores, o sea, foi unha pasada. Foi unha pena non gravar aquelo, non sei se... Hai un vídeo por aí, hai algún vídeo por aí, pero foi fantástico. Hai algún vídeo por aí. Tiñamos un dual slalom ali feito, fixemos unha carreira, logo fixemos un concurso de saltos, Ti empezache facendo descenso. Eu empecé, bueno, cando empecé realmente, corría descenso aquí en Galicia e as probas de fondo, denominan cross country. Empecé así a compaxinar, claro, o que mellor se me daba, o que máis me gusta ver o descenso. Entón, cando empecé eu, pues, era junior daquela. O descenso en que consiste? Porque se hai xente mirando ou que non sabe moi ben de que é o tema. O descenso consiste en un circuito entre 2,5 km e 3, máis ou menos. Sole haber baixada, normalmente baixada, non hai algún plano que hai que tener, é moi físico, hai que estar moi forte, non é de decir deixome nada, non, hai que darle un montón, hai que, bueno, as inercias aproveitarlas todas, hai saltos moi grandes, hai trialeras, hai de todo, non? Zonas moi empinadas, tens que ter unha técnica moi boa, tens que tener decisión, estar forte, non? Entón, corres de un en un, cronométrase, o que mellor cronofagas, e se o queda. A diferencia da disciplina que anos máis tarde chegou, que era o 4Cross, era un circuito
artificial, digamos que saía 4 corredores dunha grella de saída, bueno, había saltos, curvas... Se eliminaban de dous en dous. Exacto, pasaban dous a seguinte ronda... Sí, eso sei non, porque tamén me acordo daquela Copa, aquela prova da Copa do Mundo en Vigo, que fóramos a verte e a graváramos, está por aí no YouTube, que quedaras terceira. Eu quedei alucinado, porque así como ibas un pouco mentalizado, claro, que isto era unha disciplina menor, non? E ver o Monte do Forgoselo, creo que se chamaba. Sí, é o Coruxo. Monte Coruxo, sí. Ali en Vigo, con miles e miles de persoas, miles, abarrotado o monte, porque hai imaxes que a xente pode ver. Pode ver por aí. Quedei un pouco impactado, non? Con todo aquel mogollón. E despois o público absolutamente entregado a Eva Castro, porque era a galega, a xente berraba, Eva. E ainda encima, bueno, facerse con ese terceiro posto final, pois casi foi a guinda, non? Subir ao podio, todo aquilo. E daquela, claro, entendín un pouco eso que vos engancha, non? De todo eso, porque é unha prova moi intensa, moi explosiva, e ao mesmo tempo que claro, xogas todo en esa prova, xogas en cada eliminatoria, en cada sitio, na salida, eu facía entre 50 a 100 saídas diarias na miña casa. Tinha unha parrilla que fixo o meu irmán, unha parrilla de saída, tienes que ter unha técnica brutal solo para a saída, despois para saltar, curvear, un montón de concentración, a sorte de non caer, porque vas loitando contra 3 persoas aí ao teu lado que queremos pasar todos de ronda. Cantas veces pasaste polo quirófano por lesións de caída? Bueno, pasei non moitísimas, pero bueno, unhas cuantas, sí. Rompí casi todos os huesos do meu corpo rotos, pasei varias veces por quirófano, a verdade é que estou bastante ben, teño a espalda un pouco o que peor teño, porque teño varias hernias que sí que me dan un pouco a chapa, pero para facer os creo que fixen, chapo. Moita xente se preguntará que clase de locos, non? Se rompen todos os osos do corpo, pasan polo quirófano, se recuperan e volven, non? Sí. Era para xente dunha pasta especial, non? Sí, a ver, ao principio, cando é como todo, é acostumarte, non? Cando tes a primeira lesión gorda, e ostras, non sei se volver a correr, non sei se volver a poder a ter ese nivel, non sei se mentalmente estarei preparada para volver a facer o que facía, entón ao principio costa moito, de feito costa coller a confianza, non? Pero despois convertes en algo automático, porque lesionaste. Eu acórdome, a maioría das veces tratábame o doutor Rafa Riaza, que tamén convertese en un amigo mío, porque a verdade veíamos moitas veces, por desgracia, e falábamos xa da recuperación. Bueno, eu creo que en un par de meses xa podo estar tal, o sea, era mentalmente xa algo que estabas preparado, e no minuto cando ti estabas recuperado, tiñas a forza, porque tampouco é recuperarse da lesión e logo ven, tiñas que estar forte outra vez, mantenimento, mentre estás lesionado, pois non sigues adestrando o que podes, non? Entón, para volver a bici, casi igual que cando tiveches a lesión, non? Entón, era algo automático, no que non tiña medo. O sea, a túa cabeza analiza todo e, bueno, non pasa nada. Adiante, unha recuperación, un parón, volvemos con máis forza que non. Entón, bueno, ao principio costa, pero cando levas unhas cuantas, está costando. Xa. Mira unha cousa. Sigues facendo algunha proba agora, ainda que seña así fora do que é a alta competición ou a competición oficial, por decirlo de alguma maneira? Sí. A cales vas así regularmente? Pois vou as que me arrastran un pouco, os organizadores, non? Pero bueno, paso moi ben. Sobre todo descensos urbanos, que a ver que son moi peligrosos, hai que estar forte, o Marisquiño, por exemplo, o descenso urbano de Sarria, que tamén é un circuito espectacular, algún enduro, algún descenso corro. E como é o enduro? O enduro en que consiste? O enduro é unha proba onde ti saes desde unha salida, tens que ir pedaleando acima do monte, cronometrante entre 4 ou 5 tramos, vale, de baixada, pero que podes ter zonas de pedaleo bastante duras. O sea, é unha disciplina bastante completa que mezcla o descenso e un pouco, non digo cross country, pero bueno, hai que estar moi forte, porque en conta tens que facer
5 subidas en bici, no descenso remontante con un coche, con un telesilla ou en un forcross mismo, carreras internacionales tamén te subían con un pick-up, un coche ou o que fora, non? Pero aquí é todo ti, tens que subir ca bici, tens que levar ti todo, non podes recibir asistencia mecánica dende fora, tens que levar ti todo e demais. É o mesmo, son 5 tramos cronometrados e o que menos tempo faga, pois é o que é tamén correse de forma individual. Eso é o enduro, é unha disciplina relativamente nova, entón, bueno, o que sería que está moi forte para hacer. E ahora sigues, profesionalmente, sigues vinculada a ese mundo da bicicleta, non na competición, pero sí. A nivel traballo, eu traballo levo xa máis de 15 anos traballando no sector da bici, empecé en Tenda, Ciclos Quintena na Coruña, despois fui para Madrid, estive 13 anos ou 12 anos ali, vivindo, estive en Mamut, e despois empecé como comercial en Macario de Brente, e a día de hoxe estou unha marca de bicis que é Cannondale. Teña a miña zona comercial e digamos que vendo as tendas de bicicletas. E despois estás tamén vinculada desde o punto de vista deportivo tamén á Federación. A Federación Galega de Ciclismo, efectivamente. Estou como seleccionadora das disciplinas, digamos, que eu máis coñezo, que é o descenso, o enduro e o pamper. Efectivamente, levo xa 2 anos sendo seleccionadora. E agora acabas de aprobar un examen de... Agora, sí, saquei o título de Directora Nacional de Ciclismo. E iso que portas che pode abrir eso aí? Eso, pois, podo montar xa de forma legal ben unha escola, un club, podo dirixir un equipo, podo ser seleccionadora en calquera aspecto, seleccionadora nacional, en calquera federación. Bueno, eu creo que case todo o que pode facer, digamos, un equipo de ciclismo, federación ou... Sí, bueno, eu polo que vexo sigue sendo unha especie de... Bueno, sigue sendo unha referencia. Quizás dentro do ciclismo femenino debe ser das persoas máis conocidas. Porque levo moitos anos aí. Bueno. Non acabo de apearme aí, sabes? Pero pois tamén levache tamén unha boa política de comunicación tendo en conta a disciplina que te dedicabas. Porque eu lembro que aquí, xa non pola miña época, sino despois posterior, seguía sendo unha persona que sempre a prensa tiraba de ti e non de outros, ou de outros nombres, ou de outro tipo de disciplinas. Eva era unha persona casi non digo, de enlace sempre en todo este tipo de relacionados. Sí, eu creo que ten unha fácil explicación, é o que lle transmito aos rapaces a día de hoxe, non? Que hai que facer para ser bueno, para abrirse campo neste mundillo, para ser mellor non profesional, pero poder ser ter un nome, non? Eres bo nun deporte, pero tens que facer moitas outras cousas, non? Como é a comunicación. Pois eu acórdome cando empezaba a correr, cando empezaba a facer resultados importantes, recordo que o meu cuñado habíame conseguido un montón de emails de prensa, porque ele traballaba nas federacións galegas de clubs ou de federacións ou así, entón tiña todos os contactos da prensa. Entón, pasoume os emails e digo, bueno, pues a partir de agora vou empezar a facer notas de prensa. Cando veña dunha carreira, en vez de ir dormindo, efectivamente, créeme un email que é un email a día de hoxe que eu teño, prensa@castro@gmail.com, e houve medios que chegaron a preguntar que me levaba o meu gabinete de prensa anos máis tarde, non? En plan, non, pois son eu quen escribe e tal. Pois eu, todas as miñas voltas de carreiras, nota de prensa, con unha foto, xa tiña ou non. Antes non había redes sociales, empezaba creo que o Facebook daquela, pero para comunicarse era moi complicado. Entón, pois eso, mandaba a radios, a periódicos, logo a revistas da miña, digamos, do sector, non? Eu creo que foi un pouco o curro, que logo tamén o curro que eu pasaba, pero non facía nadie eso. Eu falaba con compañeros míos meus que joder, que eran boísimos tamén, pasaban de todo, non facían nada deso. E digo, tío, pois eu creo que é superimportante. Logo, os sponsors que ti tes, es que hai un feedback cando ves unha carreira, tens que aportar tamén, non? Entón, eso sempre tive en claro. Eu creo que eso foi clave, non? Para estar na prensa, porque a nivel prensa especializada no ciclismo tamén saía moito nas revistas de ciclismo,
estaba José Antonio Hermida, que era un Sí, olímpico, sí, estaba sí. Eva Castro. Sí, que era aquel de Castro Caldelas, no, de Castro Caldelas no, de Maceda. De Maceda, De Maceda, efectivamente, sí. Entón, bueno, pero porque había un curro previo que me leva, a partir me gustaba, o tema da comunicación e demás gustaba moito, pero bueno, entón foi un pouco así, non? Acompañando os resultados, e logo que eu son unha persoa peleona, non? Porque moita xente, eu estive en 25 anos correndo, en competición, o sea, bastante intenso, non? Que non aguanta tantos anos. Sí, é difícil. Sabes, currando a vez, currando a máis que a intensidade, eu levo moitos anos currando con unha intensidade grande, non? É complicado, entón buscar o tempo para todo eso, pues, eu a veces, a ver, a min gusta a marcha, todo hai que decirlo, pero é complicado. Acórdome de contaras unha vez de que non sei que problema tiveras co tema de tiñas asma, me parece, e tiñas que tomar Ventolin e algo che dixeran de que non podías ou que non... Bueno, que sí. pasara con aquilo? A ver... Porque dixeras que, joder, a Indurain deixanlle e a mí non lo hago así. A ver, era, bueno, asmático. Sí. Además, a mí empezou me vas a tarde, non son asmática de toda a vida. Empecé, claro, sufría moito nas competicións, nos entrenos, empezaba a toser, non sei que, e digo, joder, non estou ben, entón me empecé a ir ao neumólogo e tal, e recetábame, pois eso, o que tiña que me recetar, pero claro, non podía tomarme eso, porque eran sustancias dopantes e a UCI nos controlaba, non? A nivel internacional, tiñamos un control en todas as carreiras, se facían controles antidoping e demais. Entón, tiñame que tomar moi pouca dosis de eso. Entón, non me facía nada. Pero bueno, era un pouco eso. Depois tes que andar con papeleo, ca UCI, para demostrar que tes eso, non sei que podes tomar, pero bueno, ainda así, o control era moi exhaustivo e basta que seas asmático e digas que tomas esto, que en todas as carreiras... Claro, na túa disciplina tampouco que, por exemplo, o Ventolin fora vital, porque a túa era unha carreira de baixada, moi explosiva, 40 segundos... non che iba a dar folgos como para facer 200 km. Non, pero bueno, a nivel era a normativa da Unión Ciclista Internacional para todas as disciplinas, entón, pues era un pouco así. Pero sí, a mí facían de control todas as carreiras, sempre me tomaba control. Por qué? Porque estaba tomando eso, eu querían controlar, se me iba de máis ou tal. Foi un pouco complicado. Ti que bicistes na casa agora? Cantas ou... Cantas e que bicis? A ver, que clase de bicis? Bueno, por suposto teño a marca Canon e teño o meu tramón de traballo. Tomen nota, se alguén quere comprar unha bicicleta, pode falar con Eva Castro, doulle o teléfono. Sen problema, asesoramos sen problema. Pois teño unha de carretera, que esta mañana fixen, non moito, un par de horas en bici de carretera, que me encanta. Teño unha de enduro eléctrica, non me fai falta que nadie me suba, entón é para baixar. Eu subo a toda leche con asistencia e logo fago as baixadas que eu quero. Para ir ao xalo é perfecto, por exemplo, porque bueno, vas con unha bici pulmonar. Xa lle chamo as bicis normales pulmonares, non? Faz unha subida, unha baixada e vas para casa, porque hai desnivel importante. Unha eléctrica vas ali, faz 5, 6, 7 baixadas e vas para casa, reventado igual, pero bueno, fixete 7 máis horas baixando que... Entón, esa é a que máis uso, a eléctrica de enduro. Logo teño unha de enduro pulmonar, digamos a coa bici coa que soy correr nos descensos urbanos, algún descenso e demás. Depois teño unha de puntas, de saltar solo, creo que non máis. Bueno, teño outra eléctrica máis por aí. Unha nova que me mandaron fai pouco, teño dúas eléctricas, unha de carretera... Ojalá xecheo de bici. Sí. Mira, unha vez contaras unha anécdota moi graciosa de que che roubaran unha bicicleta, creo que era de Ford Cross, de que era? Pero era unha horquilla de unha bici de descenso. Sí. Efectivamente, roubaron unha e apareceron unha moto montada, porque pensaron que era unha suspensión dianteira, pensaron que era unha suspensión dunha moto, porque claro, unha bici de descenso parece unha moto, con suspensións potentes e demás. E bueno, un amigo mío policía interceptou aí nun garaxe montado. Sabía como eran esas bicis, non? Seguramente. Sí. Policía, estaba metido nun mundillo e demais, e bueno, ao final tiraron dos outros. Nada, creo que en menos de 6 horas encontrouse a... Que non valía unha pasta. Esa suspensión costaba, non me acordo, 2000 e pico euros,
algo así, tiña barras de carbono, unha explosión bastante potente. Pero sí, o que o robou pensaba que era de moto. Eso foi o que fixo a min gracia. Claro, claro. Sí, sí, unha anécdota boa. Sí, sí. Sí, sí. Acórdome de ese. Sí, sí. Bueno, moi ben. Cantos campeonatos de España tes xa? Porque eu perdín a conta. Teño 10 campeonatos. De Forcross. De descenso tiñas? De descenso teño algún Open de España, de enduro teño un Open de España tamén, sí. De BMX tamén, que axudame a preparar a Copa 1 de Forcross, tamén teño algunha medalla nacional, a nivel nacional. Sí, es que son moitas disciplinas. Eu toquei, menos en estrada, toquei case todas as disciplinas, sobre todo as que lles denominamos de risco, gravity. Sí. Toquei casi todas as disciplinas. Pero ti, como che deu por meterte a este rollo así da bici? Porque eu, bueno, ahora ves moitos chavales que están metidos no rollo, porque agora tamén os medios de comunicación, as redes e tal, os podes enganchar, pero daquela como unha rapaza, primeiro muller, que non eran disciplinas moi de practicadas as mulleres, máis ben era un tema de homens, non? E como unha rapaza dai de Oleiros, David o Baliño, acaba metida neste mundo todo e toda esta voráxine despois do... Pois, a ver, a mí a bici gustoume desde pequena. O sea, de pequena, eu viví na miña infancia en Inglaterra, porque os meus pais foron inmigrantes e estiveron moitos anos ali. O meu pai comprou unha primeira bici, recordo, unha gasolineira, comprou unha bici. Creo que o primeiro día xa me sacou os ruedines típicos. Bueno, xa me gustaba desde pequena a bici, non? Me acordo que me escapaba, me iba a montículos, aí a subir, a baixar. Bueno, desde pequena xa me gustaba e ademais o risco. Gustaba o risco, era un pouco, bueno, arriscado, un pouco demonia ou como que le estaba. E anos máis tarde, bueno, xa aquí en España, con 15 anos, os amigos que tiña daquela, facían motocross, foi o boom do mountain bike, e foi un pouco arrastrado por estar con esa xente, ademais, pois corrían algunha carreira, probaban, correr algún descenso, tal, iba con eles, bueno, e foi un pouco así, foi un pouco por a miña periferia, non, digamos, daquela, a bicicleta encantaba, o sea, dende pequeno, e non sei, chamábame moito a atención o motocross de aquelo tamén, de saltar, de isto. Facías tamén? Sí, facía motocross tamén. Tamén? Sí. Entón, que eso tamén me valía moito para a bici, non? Porque casi que facendo motocross non tiñas que ir ao gimnasio. Poñaste moi forte, sobre todo espalda, brazos, logo ias a bici e... non pesaba nada. Sí, efectivamente, o sea, estabas forte, aguantabas o que... É un entrenamento, por exemplo, para Forcross, cal era digamos que a rutina de entrenamento, por chamarle de alguma maneira, que che exixía para estar a ese nivel, porque tiña que ser exixente o entrenamento. Moitos tipos de entrenos. A primeiro tiñas que facer unha base, salir a facer kilómetros na bici de estrada, por exemplo. Tiñas que empezar no ximnasio, e despois o tema técnico. Tiñas que facer, bueno, o que comentaba antes, a técnica de saída. Técnica de saída, de colocación do corpo... Imagínate, por facer unha descripción, unha semana, empezas o luns e ti como vas dosificando tanta actividade, aparte de traballar, porque aparte de traballar, de onde sacas o tempo para facer todo iso? Pues non sei, organizándote e perdendo moitas cousas que perdí na miña vida, non sei, pero tampouco perdí moitos anos de estar con amigos, de ir de festa, e bueno, perdí moitos anos desos. Entón, o meu tempo era para adestrar e demais. No inverno, pois, adestras no gimnasio, pois, estar por noite. Era máis complicado, ao mellor, sair a facer kilómetros, non? Pero facía rodillo en casa tamén, moito. E despois, bueno, os anos que tivemos a sorte de ter o Forcross que hacía dama, pois aí entrenaba moito. Na calquera tarde, despois de traballar, pois, en verano podía adestrar hasta 10 da noite, como que dice, porque hai luz. E ali adestraba moito, ali facía moito entreno técnico, non? Baixaba, o sea, facía series ali explosivas, entrenaba, facía baixadas en pedalear para aproveitar moitas inercias, baixadas co pé dereito diante, co pé izquierdo detrás, que parece unha tontería, pero non sei, moitos ejercicios de técnica para bueno, porque unha carreira pode pasar de todo, non? Bueno, tens que estar moi forte, e é unha disciplina moi de velocista, moi explosiva, onde diñas eso, que adestrar moito gimnasio,
pero non perder de entrenar a técnica, porque ao final era o máis importante tamén. O sea, podías ter moita técnica, pero se non tenías forza, non chegaba. Se non tiñas unha boa saída, unha boa técnica de saída, non podías, que é imposible. O sea, os primeiros metros dunha carrera de forcross normalmente era unha recta de non sei cantos metros, non me acordo, 30 metros podían ser a primeira curva, o que entra primeiro na primeira curva ten moita ventaxa, xa. Logo vas tapando ocos e demais, pero se non estás aí diante na primeira curva, bueno, lembro aquela Copa do Mundo de Vigo, lembro que era moi complicada, porque ademais salías daquelas primeiras curvas e te encontrabas un foso, había nas rocas ali brutales, e un foso criminal que había que pegar un salto que como non deras o salto ben, é que eu flipaba, porque non caía nadie, pero o que caera é que se daba contra un muro directamente, porque facía unha pared. Todo mundo que corre unha Copa do Mundo ten que ir preparado, o sea, hai un adestramento previo, é unha clasificación previa, onde te vais a de un en un e cronometra. Se ti non te das os saltos, non podes pasar as finais, non? Se non saltas os saltos, non podes correr. O sea, cada un sabe que, mira, aí non podo correr. Se salto non modo, estás fora de carreira, xa de un minuto. Bueno, era moi espectacular e a verdade que... Sí, había saltos moi grandes. Foi dos forcrosses, además quedou aí como na historia, non? Do forcross a nivel internacional, dos forcrosses máis espectaculares, máis bestias da Copa do Mundo, porque non sei se te acordas, houve moitas caídas, había unha primeira curva, unha segunda curva a esquerdas, había un cortao que moita xente se metía por dentro e viña un por fora, chocaban, caían por todo o barranco que había a dereita, entre o público, bueno, aí unha escabechina. Depois lembro a parte final, que en teoría era unha recta, pero era unha recta toda así. Entonces, claro, ali o sprint final, aquel era mortal. Mortal porque, ainda que é corto o circuito, pero é moi explosivo, é como correr os 100 metros nunha pista de atletismo. O sea, tío, das todo aí, chegar reventado, pues isto igual. Tens que, loitar cos teus rivais, tens que ter a fortaleza de poder soltar todos os saltos, a concentración, que é super importante, son un montón de cousas. A ver, un deporte a nivel alto son moitas cousas, que se te falta unha, non podes estar aí, complicadísimo. E a relación que había, por exemplo, na alta competición cos rivais e todo eso, a relación era boa, porque precisamente ti tes contado que ibas en precario en comparación contra ele a esas competicións, claro, había xente que levaba ali cos seus boxes, con todo preparado, unha equipación tal, e ti ibas ali como a pariente pobre da competición. Pero tes comentado que, bueno, tamén a veces te axudaban e te prestaban material, que había unha especie de solidaridade. Hai nuevamente. Sí, a ver, logo na pista, pois... Claro, cada un vai ao seu, hai caídas, hai veces que sin querer tiras a unha persoa, pero bueno, logo fora había bastante borrollo. Había rivalidade, está claro que non todas nos levábamos ben, 100%. Se tiña que pedir un favor, a mellor había unha selección, había xente que non podía, pero claro, era por a rivalidade que había, entón, pois mira, políticamente correctas a dúas, pero hai rivalidade, non deixa de estar competindo a nivel moi alto e todos queren gañar, todos queren estar aí, todos queren, bueno, pero logo hai xente que o leva dunha maneira, porque eu, por exemplo, levame ben con todo o mundo, era moi raro verme enfadada, a ver se me pasaba algo mal en un momento, pues era mellor que non se me acercara nadie, ¿no? Pero había unha corredora que se poñía a tela marinera, que non te podías, o sea, era mellor non acercarse ali, pero por horas ou por días. O sea, había moito xeño, digamos. Depois, acórdome tamén, bueno, nesa época en donde tiñas un nivel moi alto de popularidade, polo menos no que era aquí, ¿no? A nivel de Galicia e a nivel da zona da Coruña e todo por aí, tamén eu creo que aí empezaron a reclamarte, por exemplo, acórdome de algún ano que ibas un pouco de referencia no tema do Día da Bicicleta, que empezaron a participar centos e centos de personas ali na Coruña, ¿no? Sí, é verdade.
E depois para outras cousas, porque eu creo que tamén empezaron a chamarte tamén, non sei se era tamén, porque eras popular a través desa política de comunicación que levabas, pero que empezaban xa a reclamarte, non? Os medios e as administracións. Sí, un montón de cousas para, fixéramos charlas por instituto, non se te acordas, para tamén un pouco promover o deporte a nivel femenino, vale? Porque é certo que son disciplinas que xa non son tan doadas, non? Como xogar ao fútbol, o baloncesto ou tal, pero claro, había moi poucas mulleres, non? Entón tamén para fomentar un pouco o deporte. Sí, porque esa é outra. E tamén a igualdade, claro. porque había moita desigualdade daquela, cando empecé, agora está, mellorou moito, non? Pero hai moito que mellorar todavía, pero me acordo que eu gañou unha carreira, o sea, os premios de metálico eran menores sempre para unha muller. E sigue sendo así, non? No, agora non, agora é raro. Sí, agora están igualados. Agora están igualados, xa fai anos. Bueno, pois xa foi un avance eso. Un avance importante, bueno, porque además corremos nos mismos circuitos, o sea, non facemos, como chamamos aquí a modo no mundillo, chicken lines, ¿no? Digamos, non vamos por zonas máis fáciles que vamos, corremos os mismos circuitos, hostia, tamén nos xogamos na vida, tamén, porque non vamos a ganar o mesmo que... Pero bueno, xa fai anos, é moi raro, eu fai 2 anos creo que unha carreira en Portugal que corrín, vin a desigualdade e flipei, dixen, hostia, isto fai anos que non o vexo, pero é moi raro, Sí, en Portugal dices que pasou eso. En Portugal pasou a fai 2 anos nunha carreira que fun, había todavía esa diferencia de premios metálicos, que sorprendeume porque facían anos que non o veía. Bueno, pero aí será igualado, pero eu vexo que hai outros deportes que sí sigue existindo esa desigualdade. E de feito hai reivindicacións, por Pois non entendo, como a día de hoxe pode pasar. Existe, de feito, cando están reivindicando é porque hai esa desigualdade. Si, bueno, por lo menos nas disciplinas túas se foi igualando, a verdade é un avance. Sí, a ver, había tamén moitos problemas, como, por exemplo, os patrocinadores sempre poñan máis para un home que para unha muller. Por exemplo, plazas para ir a campeonato do mundo, ca selección, se había unha plaza e un home sempre, cousas así. Entón, agora xa vai máis igual, pero bueno, se fixo moitísimo traballo co tema da igualdade, eu creo. Pero bueno, queda moito por facer, na verdade. E bueno, agora mesmo, por exemplo, no meu deporte, eu creo que en moitos deportes a día de hoxe creo que pasa en todos os aspectos. Xa non é o máis importante que ganes competicións, que sexas máis influenciable nas súas redes sociales. Entón, hai moita xente que monta bici, pero que non compite, e a mellor que gana unha pasta por as marcas que lle firma contratos potentes e demais, só porque, que teñen moitos seguidores e demais, non? Entón, cambiou moito o mundo. Entón, un deportista ten que ganar competicións e ser moi activo nas súas redes sociais, comunicar ben e facer que todas as marcas que ti levas que se vendan máis. Ademais, se ganas competicións só, marca non eres interesante. Non tes garantía, non? De ser atractivo. Fai anos, sí, agora non. Agora tens que ter un... Cada vez vai ser facendo máis exixente o tema. Pero, é unha pena, que na miña época non estuveramos como a día de hoxe, porque eu creo que creo que englobaría bastante ben. Me gustame moito o tema da comunicación, o tema das redes sociais e demais, pero se voltar... Bueno, cada un vive a época que vive. Mira unha cousa, e agora aproveitando, que antes estábamos comentando aquí de circuitos, e comentaba, xa que estamos aquí en Betanzos, que había unha especie de proxecto de facer un circuito aquí en Betanzos, non? Un Puntrack, sí, un circuito de inercias, que está moi de moda, de feito hai Copa de Galicia de Puntrack xa, e demais, un éxito brutal. Sí, non sei como está o tema, porque a verdade a mí eu falei unha vez con xente do Concello, dixeronme que estaban en Nelo, eu lles recomendei que era super importante que fixera unha empresa especializada para que fixeran ben, que funcionara ben, porque senón se ven unha empresa de construcción Manolito X e o fai mal. Pois aproveitamos desde aquí, por si alguén do Concello está escoitando isto, que seguramente se non están agora o escoitarán, alguén deles, van a mandar o recado de realmente se retoma ese proxecto que había, ese circuito de Funtrack,
pois que non hai problema ningún porque chamen a Eva, ela non vai ser ela a constructora, pero seguramente que les daramos vos consellos sobre o que teñen que facer para facer as cousas ben. Porque antes decías que, claro, o normal é que ao principio, cando isto está emerxendo, que se fagan 3 circuitos bons e 15 mal, non? Entón, xa, para non perder o tempo e facer xa directamente o mal, que se intenten gastar ben os cartos e non como nos bancos daqui do casco histórico, non? Pero, bueno, isto foi unha coletilla que metín así, pero... Pois si, de facer algo, de gastar a pasta, facelo ben. Sí. Eu lembro, agora tamén, bueno, volvemos ao de antes, se fixéramos daquela ou conseguíramos que se fixera aquel circuito de Forcross en García da Má, sería bo que eso, con moi pouquinhos cartos, se retomara, se volverá a poñer como é debido. E eu lembro que na Coruña, algo me parece lembrar, que empezáramos a falar tamén do mellor promover un circuito que non sei se lembras, alá no Monte de San Pedro. Sí, acordo, de que fixéramos o trazado... Daquela creo que estaba de Concelleiro de Deportes Xan Caxigal, ele estaba de acordo en facelo, pero, bueno, despois, pasar o tempo, houber cambios de goberno, eso quedou aí, esquecido. Depois lembro unha anécdota tamén, e a ver se te lembras, porque daquela chamábamos incluso do Concello da Coruña, mellor a través de Vigo, Isaac ou eso, fixeran ali, na Coruña, no pabellón de deportes, no Palacio dos Deportes, as Olimpiadas dos nenos. Foran os xogos do Xotante, acórdame, sí. Quixéramos montar un espectáculo con uso ali de bicis polas gradas. Sí, por unha pasada. Quixéramos, o acto de inauguración, estaban todos os rapaces ali nas gradas e demais. Habíamos preparado ali con Suso, efectivamente, baixar polas gradas. Claro, as gradas, as barreiras estas para non saltar, tuvimos que facer aí con madeiras, un salto era bastante peligroso. Metimos aos deportistas no espectáculo circense. Sí, exacto, eso é. E cos medios que ali había, porque había un pabellón con gradas ademais moi abruptas, non eran escaleiras cómodas de baixar, todo de madeira, todo allí non podías caer, allí se caía. Pero alguén caeu. Alguén caeu, sí, o meu amigo Manu, probando, para que... A que non eran uns que iban disfrazados de oso? Non sei, non me acordo. Pero era moi amigo mío a día de hoxe. Era un tío, chegou a gañar campeonatos de España de descenso tamén, un amigo de Callón, co que entrenaba moito eu. Pois sí, probando esa deixa que provoca a miña bici, ademais, vou probar. E caeu ali, eu pensei que se que chamar a ambulancia, sí. Non puedo facer a exhibición. Entón, despois, tiven que chamar a outro corredor. Digo, a ver quen ven, porque era complicado eso. Pero, al final saiu todo ben. Eu recordo baixar por ali, polo pabellón de Riazor, con os focos aí enormes, que además, claro, apuntaban hacia ti, non veías ben. Claro. O sea, eu baixei realmente a cero, de verdad. Que pasei mal, non pasou nada. Sabía a trazada que había un salto e logo ao final, vale, pum, pero era en plan para sair así, o decir, que non pase nada. Aquí diante de todos os nenos. Pero sí, a ver, foi moi arriesgado. Pero bueno, é unha anécdota. Realmente eran cousas de Suso, non? Suso era o argallante de todo aquilo. Estuvo super ben. Creo que argallaba tamén un número de danza en agua. Sí, verdade, tamén. Sí, era super chulo. Con Iván Villar, que o tenemos aquí seguramente no mes de febreiro, que ademais ganou os premios Max, creo que se chaman, o mellor bailarín de España, un crack bailando, esta nova galega de danza. E para o mes que ven tenemos a actriz Elisa Riso, é moi divertida. Unha tía moi divertida. Pero bueno, moi ben. E agora, xa dixaxe que estabas en eso, e que tes algún proxecto en mente de algo que falabas antes, que con este título estás pensando en algo? Seguir involucrada co ciclismo, porque, a ver, a min Ferranse Ciclos, xa non son, levo xa anos retirada, non? Pero por que quedarme eu con todo isto que aprendí? Transmitilo, que é algo moi bonito, non? Encántame traballar cos nenos, nenas, seguir promovendo o meu deporte, seguir mellorando cousas, o sea, aí vou estar sempre activa, non? Porque creo que é importante, e máis, cando hai un problema, a mellor en Madrid ou en Barcelona, o que sea,
sempre chámame, oye, a ver se podes echar unha mano, un cable aquí con cousas de desigualdade, cousas de, bueno, para mellorar no deporte, non sei. Entón, bueno, a intención miña é seguir axudando, aportando o deporte que tanto me deu, e, bueno, pois teño pensado seguir ca federación. Estive a punto de deixalo, a verdade, porque o traballo e demais cheguei a estar moi estresada, porque o meu traballo estou viaxando continuamente, chegar un xoves pola noite aquí a casa, sair o ventres moi temprano coas furgonetas da federación, facer 12 horas de furgoneta, adestramentos con nenos, carreira, volver, o lunes salir outra vez a arrancar, pois bueno, é complicado, non? E logo a responsabilidade que hai, que saímos a correr fora e ao final saímos con xente cadetes, juniors, e bueno, a responsabilidade non é a primeira vez que ten que ir a algún hospital, non? E daste conta que a veces é máis fácil correr, o sea, que ser corredor, estar ao cargo de tantos rapaces, non? Porque é unha responsabilidade, pero a veces é bonito, entón, bueno, dame pena deixalo, pero vamos a seguir. Hai moitos rapaces aquí dedicados a isto agora? Sí, hai moitos. Hai moitos niveles. Aumentou moito. Descenso, enduro, en pantra, cosa... Desde a época que aumentou, non? Sí, claro. O sea, isto vai para arriba, unha pasada. O ano pasado no Campeonato de España de Puntra, non me acordo cantas medallas trouxemos, pero un montón. E non temos circuitos bons aquí en Galicia. Unha pasada, non sei que pasa cos galegos, pero salimos de... Non, moi ben, descenso a nivel, aunque sí que está un pouco estancado, porque en Galicia sempre tivemos corredores moi potentes a nivel estatal e demais, están aí un pouco estancados, pero bueno, eu creo que con traballo podes chegar a conseguir cosas. En enduro moi potentes. E de rapazas, no apartado femenino, como de rapazas a nivel élite hai poucas, pero sí que é certo que nas escolas hai moitísimas nenas, e nenas que montan en bici increíblemente ben. O sea, daqui a uns anos vai haber moito nivel, tanto en descenso, en puntrack, bueno, xa hai nenas que son campeonas de España, de puntrack, de enduro, descenso non, porque non poden correr, pero porque son infantiles. Pero cando pasen a cadete eso hai que promovelo e lanzalo, porque aí ven unha boa jornada de nenas, a verdade que sí. Facemos un campus todos os anos, o campus organizado pola Federación Galega de Ciclismo, con o meu nome, e sempre veñen moitas nenas. Claro, aí as coñeci, o sea, impresionante como montan. Onde facedes Os 2 anos que fixemos en Cabeza de Manzaneda. En Cabeza de Manzaneda. Vai moita xente, verdad, coa bici a Cabeza de Manzaneda. Eu conozco unha xente que vai pola súa conta incluso. Sí, en verán, mira, vou mañá, porque vamos con os amigos a baixar pola neve, na bici, non polas pistas, vale? Hai circuitos de bici. Non vos esquís, claro. Non, porque nos mata o director. Víctor nos corta o pescozo. Non, subiremos a esas bicis eléctricas, son maravillosas, porque facemos noso remonte e baixamos pola neve. Pola neve. Pola neve. Claro. Sí, ya mañá mandote algún vídeo, sabes? Sí. Vai estar o gozo. Sí. Pero bueno, a ver, o normal é ir en verano. ¿No? O bike park, o sea, a estación abre para as bicis, subimos no telesilla, están preparados para levar as bicis e hai como 5, 6, 7 pistas. Esta xente, estou me poñendo na cabeza de xente nova que ao mellor se aficiona a isto e se pon a facer bicicletas baixadas por aí, en calquer monte ou por aí. Ti recomendas que entren así a súa bola ou que adquiran algún tipo de coñecemento? E de ser así, donde poderían adquirir eses coñecementos? Como poderían facer? Digo porque hai xente que non ten moita idea, máis que a boa intención, pero que dice, e a onde vou eu que me podan de alguna maneira orientar ou formar en isto? Porque claro, a xente arriesga o seu físico. Sí, a ver, eu son autodidacta, eu son aprendendo a base de maldito hostias, pero a día de hoxe hai cursos, eu por exemplo de vez en cando dou cursos, hai xente que se dedica a dar cursos, en Galicia non hai moito por agora, pero bueno, eu creo que en breve habrá cousillas, habrá máis xente dando cursos, pero por exemplo, para iniciarse, eu que faría, por exemplo, ir a Cabeza de Manzaneda. Hai pistas de iniciación, o importante é ir con proteccións, casco integral, rodilleras, espaldeiras, o primeiro, a bici pode ser peor, mellor, pero hai que ir con proteccións. Empezar a baixar polas pistas verdes, é como calquer persoa que empeza a facer esquí,
o mesmo, o sea, equípate co mínimo, máis ou menos, vai protegido, empeza polas pistas verdes, e vais pouco a pouco, sabes? O sea, é un pouco o que fai moitísima xente, moita xente é así. As estacións de esquí, en verano casi todas, como non teñen moito futuro, cada vez neva menos e demais, traballan moito en verano, como cas bicicletas. Entón, a mellor aquí en Galicia non, todavía, pero na Pinilla, en estacións que hai por aí, Pirineo, Catalán e demais, hai instructores de bici de montaña, que, pues, como un instructor de esquí ou de snowboard, pues, tamén de bici de montaña. Entón, para ir pouco a pouco. A mí me encantaría meter unhas instalacións en Oleiros, por exemplo, en Coruña, me da igual, aquí en Betanzos, me da igual, ábrome a calquer sitio. Unhas instalacións, pues, un pump track ou unhas instalacións tipo como que temos no Valiño, por exemplo, unha zona onde podas practicar curvas, saltos, facer cursos, estaría fenomenal, ¿no? Pero faltan as instalacións para que se sea unha disciplina, pues, a mellor como pues, un campus de baloncesto, unha pista xa o faz, pero aquí, claro, necesitamos instalacións, necesitamos recursos, por eso o campus de Mini DH faise en Manzanera, porque ali é moi cómodo, subimos na telesilla con 50 rapaces, estamos todo o día baixando polas pistas, parando en sitios, ensinando, bueno, eso é ideal. Claro. E depois, agora falabas, por exemplo, do Marisquiño en Vigo, ou falabas da baixada de Sarria. Aquí pola comarca non hai ninguna baixada urbana, por exemplo, non? Ningún descenso urbano. Non, aquí non, o máis cercano é Sarria e Vigo. Non pensache ao mellor de poder promover algo así, porque eso é espectacular. Pois mira, en un núcleo urbano ese tipo de porque fanse moitas probas nos núcleos. Aquí mismo en Betanzos lembro que se fai alguna proba de bicicleta, faise tamén algún atletismo, e mesmo aí abaixo, onde decías que podía ir ao circuito onde estaba proxectado, fan alguna proba ali na terra, por ali ao redor dos árboles. Fai un par de semanas que de ciclocross, por exemplo. Aquí podríase facer non un deses urbano para adultos, pero un mini DH urbano para nenos, que de hecho, de feito propuxe o Club Ciclista Betanzos, que digo, les botaban a man e tal, vamos, aquí al lado, aí a saída, marcas un circuito aí para os rapaces e o pasan pipa, é espectacular para Betanzos, para, bueno, en calquer sitio podes organizar, porque xa para facer algo máis de nivel, es que trae moitos módulos de madeira, saltos, que teña un mínimo circuito. Claro, ten que ter unha distancia, un mínimo. Pero para facer un mini DH podes facer algo, aquí en Betanzos podrías facer un mini DH, por exemplo. En Coruña, na Cidade Bella tamén, un descenso para adultos, non, pero un mini DH, a verdade é que, bueno, chama moita atención. En Sarria, por exemplo, fan a carrera dos maiores e fan un mini DH para os nenos, porque os nenos van a correr ali e o seu soño é un día poder correr no circuito grande, sabes? Entón, pois fan máis ou menos dende o final, pois lles meten algo polo grande, non sei se tan peligroso para eles e demais, e os que nos flipan, encantan. Por exemplo, como popularidade ten máis o Marisquiño, non? É moi popular. Sí, porque é un descenso, é un evento moi... Ven xente de todos lados. De todos lados. A nivel, é un evento de deportes urbanos, que está o skate, o BMX, aí veñen moitos, o sea, deportistas profesionais, sabes? É un evento que eu creo que a nivel europeo un dos máis importantes, de deportes así alternativos. E, bueno, a cidade de Vigo... Ti cantas veces o ganache, o Marisquiño? Corrino casi todos os anos, menos un creo que teña un pé roto, pero debindo de ganar, polo menos, non o sei, a verdade, perdí unha conta. Non o sei, non todas as edicións, sempre fixen podio, eso sí, non, a día de hoxe non me baixo do podio. Me compito con rapaces que teñen 20 anos menos que eu, eso para mí xa é un mérito, ¿no? Pero nunca baixei do podio. A experiencia é un grado. Sí, eu vivo de rentas agora. Podo estar máis forte, menos forte, pero vivo de rentas. Sei que podo facer eso porque teño moi calculado. Claro. Pero, sí. Bueno, mira, unha cousa que además lles pregunto a todos, que cousa ao mellor che houbera gustado facer e non tiveche tempo ou non puideche ou que che gustaría poder facer en algún momento? Pero con relacionado con o deporte ou calquer cousa? Calquer cousa. Eu creo que fixen o que quixen. O sea,
o que máis, mira, cando estaba no instituto fui moi mala estudiante, todo hai que decirlo. Por qué? Porque a miña cabeza estaba na bici. Primeiro no atletismo, que empecé con atletismo, e despois na bici. Eu quería ser unha deportista, pero, o sea, unha boa deportista. Para min, cando corría atletismo, acórdome que o meu objetivo era ir a Barcelona 92, unha xira, ainda era xoven, era imposible ir a esas olimpiadas, non? Pero eu soñaba con algún día ir a unha olimpiada. Pois claro, corría atletismo daquela, modalidade, o sea, quero dicir que o atletismo olímpico, e demás, na bici, non, pois meteus a bici no medio, non era ni as miñas disciplinas non olímpicas, pero o meu objetivo sempre foi ser campeón do mundo, o sea, sempre tiras para arriba, non? Non conseguín o maior arcoíris, pero, bueno, conseguín, para os medios que tiven, creo que conseguín bastantes cousas. Entón, pois, non me arrepiento de decir, hostia, se hubiera feito isto, tal, pois hubiérame encantado estudiar INEF, por exemplo, pero digo, que me era imposible, son realista, se hubiera estudiado INEF, non hubiera... Sigues tendo relación con o INEF? Sí, todavía ainda vexo a... Sí, vas por ali, non, pero bueno, se encontro por ali, como vivo ali en Santa Cruz e demás, pois sí, a verdade é que sempre me botaron unha man, iba ali a entrenar na pista, coa bici, deixábame, como estaba o tar tan antigo, me decía como se chama, Dios, que me sale o decano dali. O decano, sí, Rafa. Rafa. Sí, volve a ser decano agora. Sí, ok. O Xouno entrou do Pico, depois de salir do Pico, agora volveu a entrar ele. Xa debe de maior, debe ser maior. O recordo como sempre, está feito un chaval, tío. Sí. Está sempre tamén, está activo. Eu non sei, facía moitos anos que non veía, pero volvín a ver fai pouco, está igual. El foi seleccionador, precisamente nesas Olimpiadas do 92, foi o seleccionador de velocidade. De velocidade, sí. A min entrenoume no INEF, cando eu facía atletismo, eu coñecín así. Despois metíme na bici, non quería que me fora do atletismo e demais, pero bueno, como viron que a bici gustábame tal, pues, joder, tiña 15 anos ou así, pois me dixo sempre, esta é a túa casa, podes ir a adestrar, podes meterte ca bici e facer series na pista e demais, porque, bueno, a carretera é peligrosa, máis antes, non? Agora xa hai un pouco máis de cultura, falta moito tamén, pero bueno, claro, pois al final que sí, que teño moi boa relación con eles. Pero bueno, quedoume a espiña de a mellor de poder haber estudiado INEF, pero que sería imposible facer todo o que fixen na bici, sabes, non teria tempo para facer as demais cousas e demais, entón, bueno, pues e agora no chollo que tes, pues de alguna maneira sigues vinculada a todo ese mundo local. Sí, a verdade é que sí, que non... A base de os anos, vas queriendo experiencia, moitas cousas, pues mira, agora quitei o título isto, o sea, eu sempre estou aprendendo, gustame aprender, sabes, que estou colla en isto, pois, ostras, vou potenciar aquí, vou tal, bueno, pois mira, máis ou menos, voume defendendo, non? Hai que poñerlle ganas, eu creo a todo, sí, o teu irmão xa deixou tamén, porque algo facía. Sí, montaba en bici tamén, moito, sí, pero bueno, non está montando agora. Bueno, pois, xa pasamos dunha hora, que pasou voando, pero vamos a ir cortando xa, salvo que queiras decir algo máis, podes decir o que queiras. No, o sea, o que queiras, podríamos estar falando horas aquí, porque podría contar moitas anécdotas e demais, pero bueno, non sei, podo contar unha graciosa. A miña disciplina sempre foi arriscada e demais, pero eu, o sea, unha das cousas arriscadas que fixen na miña vida foi ir a dar unha charla á cárcel de Teixeiro, así que foi arriscado tamén. Bueno, porque, ostras, ao principio enseñar con ese tipo de público e demais, isto me meteu no lío Pilineira. Pilineira, sí. Acordo, ela entrena o equipo de fútbol sala ali, e querían potenciar o deporte femenino, bueno, siguen facendo, potenciar o deporte femenino nas cárceles, entón estiveron facendo charlas. Pilineira foi tamén unha precursora con Luis Franco e outras mulleres do fútbol femenino, que agora o fútbol femenino está habendo un boom con ese fútbol, pero elas, co cargo
e a Academia Carbo, sí. naqueles tempos en donde pouco menos que, claro, xa etiquetaban ás mulleres con todo eso, elas deron un paso adiante e foron precursoras, non? do deporte femenino. Depois acabou de seleccionadora femenina de fútbol tamén. De fútbol, de voliplaya, con Luis Franco, precisamente. Sí, moito tal. E bueno, ahora está metida aí entrenando xa ten montado tanto equipo masculino como femenino. Consigo, estaban potenciando que as mulleres que estaban ali fixeran deporte, non? Entón, para min, montarme nese escenario, empezar unha charla con... Ao principio insultábame, foi super arriscado. Pero por que te insultaba? Bueno, porque estaba... Eu empecé a falar do deporte e, bueno, tiven que cambiar totalmente a charla. O meu speech tiven que cambiar todo, empecé a decir palabrotas, a contar cousas que tiven que facer, non malas, pero bueno, entón, chamar a atención, sabes? Porque a miña charla a nivel deportivo, non sei, a ver, a xente que está ali, pois, había de todo. Pero sobre todo as mulleres, E, bueno, por eso digo, foi moi arriscado, pero logo metinas no bolsillo, acabamos no pabillón, montaron a miña bicicleta, non quería que me fora, bueno, a verdade que foi impresionante, pero foi un tema arriscado ese día tamén. Bueno, moi ben. Bueno, pero bueno, ti sempre fuiste unha persona valente, non te arrugache, non? Non, a verdade é que non, hai que tirar para diante, como todo. Creo que sempre o dixen, o maior risco é non arriscar. Bueno, pois mira, aproveito xa para decir, bueno, calquera que teña calquer dúda que irá poñerse en contacto con ela ou a través de min sobre temas de ciclismo, do demais non sei, igual sabe de máis cousas, pero non vamos a arriscar, non? No, sabe chega co tema de bicias cortitas que recibo día a día. Agora que profesionalmente está metida no mundo comercial, con unha marca de bicicletas que é bastante coñecida, pois quen queira asesorarse para mercar unha bici ou preguntar algo sobre o tema deste deporte, ten aquí a Eva, eu creo que van moi ben asesorados e asesoradas, non? Quen queira, así que aí o deixamos. Moitas gracias por vir, creo que ela, bueno, de alguma maneira, non, agradecido eu, porque ao final aquí todo o mundo ven sin cobrar. Agora falamos. Pero bueno, tamén... Pero é un gusto para mí estar aquí. E así, bueno, pues moita xente que despois seguirá isto nas redes e estas cousas, pues tamén lle abrimos un pouco os olhos na medida do posible con todo isto. Eva está retirada da competición, pero non está retirada do ciclismo, e aí seguirá por moito tempo, e polo tanto, bueno, eso, xa vedes que é unha persona excepcional e que foi e é, porque sé toda a vida, unha gran deportista, así que nada, moitísimas grazas e hasta outra. Na próxima, o mes que ven, como decía, pois vamos a ter a Isa Risco, non teño ainda data, teño que pactala con ela, como fixen con Eva, pero teremos a ela, e iremos traendo así, cada vez que toque, pois xente diversa de distintos campos, e que, bueno, a uns gustará máis, a outros gustará menos, dependendo das aficións, pero creo que todas son personas moi interesantes. Bueno, Eva, por suposto, pois tamén. Así que nada. Moitas gracias. Chao. Chao. Vamos a apagar. Pero oye... Bueno, non foi, pasou rápido. Xa cerraste, non?